todos os xoves, na medianoite, os últimos de Filipinas. O pasan as semanas cagando, hostias. Pasan. Pelo que eu tiña cando empezou todo isto, e mira pa aquí. É que mira, hai que falar con Pedro Sánchez para que aumente o estado de prórroga algo máis, porque a mí non me dá tempo a fazer todo o que tiña pensado. Entón, eu digo que, polo menos sí, hasta agosto, que deixe así en estado de alarma. No, que poña fases con decimales directamente, sabes? Para tampouco ahora ter que cambiar nada e pois que fan as fases con decimales, pois a fase 1.3, así, sabes? A medida. Home, a min as prórrogas gustanme, que eu sabedes que tal. Ahora, eu ir a penaltis estáme tardando, Estáme tardando ir a penaltis bueno, eso que... A ver, o que fai Pedro Sánchez é dar, o que facemos todos pola mañán, de darlle o botón de 5 Pedro Sánchez minutos sí, máis. pero o Coletas tamén fai o dele, Ojito. Aí quería Eu yo. desde que bebo whisky, eu estou... Imparable, estás imparable, amigo, estás imparable. E agora uniuse arrimouse tamén, me cago en tal. Ao final, a la chita callando. Non anunciou que podían abrir as peluquerías e el xa tiño o pelo cortado, home, por Dios, estaba No, me cago. Que cabronazo. Que, home, por favor. Esa patilla non lle retoca a muller. Esa patilla non lle retoca a muller. No, pero que ben cortadiño tengo pelo sempre, a verdade que dá gusto. Pero está máis canoso, non notas que está como máis canoso, tío? A ver, ti se eres presidente dun goberno, Fede xa non pode ser presidente dun goberno. Non podría ser presidente do goberno. A mí poderíaseme empezar a notar máis por aquí, pero por aquí... Claro, porque un presidente do goberno, que ti empezas ahora porque se leva esta tontería de que os presidentes do goberno sean novos, para facer os vellos, o sea, porque eles según se meten no goberno, empezan a canear. Eu fui un presidente da comunidade do meu edificio e non hace falta que lo digas. E cuidado, Ti mira como empezou Obama, Obama, quer decir, non cambiou de color ou de piel, pero o pelo, sí. Eso é o que dixe, Osvaldo, que hostia, vai selle notando, tío, o pelo... Non sei como terá o dos collos, pero... Madre mía. Porque pouco se fala desto, Michael Jackson, esta semana, Os últimos de Filipinas.